Piagas, atopei algo moi tolo. Temos que nos ver. Non che sei, Loibas, non sei se será moi seguro. Non sei se Mesericas. Vertical, ás 16:00, Zulu, na do Monte. 33 que ver Romero Tango. Radio. Im Übrigen dauern im Verrat die Ermittlungen zum Verschwinden bestimmter vertraulicher Dokumente aus der alten Rundfunkstation an, die möglicherweise sensible Informationen über den sogenannten Komplex Saturnus enthalten. Einrichtungen, die von unserem Land finanziert wurden, um den Aufenthalt... O primeiro caso do que temos constancia remontase á última década do século XIX. Unha mañá de novembro, indo a mover o gando, Casimiro, da familia dos Canosa, avistou un extraño obxecto no ceo cunhas luces que trazaban círculos na brétema, como un faro de mar. Piedras, non? Tiña ganas de verte en carne e oso. Baixa a voz que nos poden escoitar. Sí, pero escoita, desta vez é... A ver, que vai ser? Ou pensades que isto é un local social? Eu quería por acá con jotas. Outro mencía con xeo. As jotas esterilizan o leite, é mellor que a pasteurizar. O xeo rebaixa os sulfitos, queda todo moito máis rico. Teño o curso de manipuladora. Piedras, tío, está viva. Quen? Ela está aquí preto, na Bidueda, nun búnker vello, nun búnker abandonado no medio do monte. Pero espera, un búnker aquí en Sanza. Sí, mira. Tía, pero isto semella real. Tío, estaba eu limpando no arsenal. Chea de documentos clasificados. Segredo, desas que se te enseño, tía, máis eu peligramos de vida, vale? Unha serie de documentos clasificados que poñen que aquí, en San Sadurniño, hai un búnker segredo, vale? Pero dis que ela estaba ali dentro. Non só iso, é numeroloxía pura, tío. Ela morreu o 20 de agosto de 2010. El, 2 anos despois, todo cadra. Pero non me digas que tamén crees que eran parella. Sí, mira, tío. Dis que son reencarnacións, tío. Marco Antonio Cleopatra. O 12 de agosto é a data da súa morte. Non o ves, José Ramón? Non o ves? Dixemos nada de nomes propios. Vale, pero volvamos ao do búnker. Por que en Sanza? Todo comezou ao final da Segunda Guerra Mundial, tío. San Sadurniño é un lugar inhóspito, un lugar illado, onde certas persoas poden desaparecer e comezar de novo. Pero o de San Saturnino, que carallo significa iso? A ver, aquí hai varias teorías. Algúns din que é cousa dos templarios, outros falan dun orixe en latín do termo, pero en realidad é un acrónimo, tío. SS. Tío, e agora é o fogar de todos aqueles que queren desaparecer. Políticos, artistas, músicos... Un sitio ideal. Mira, agora mesmo está tan cheo que tiveron que instalar os ventiladores de Forgoselo. Pero non son aeroxeradores, non. Ah, non. Son respiradores, son o espazo que fan para que o aire saia do búnker. Mira, se trazas unha liña dende a base dos aeroxeradores ata o complexo subterráneo, a electricidade chega baixo terra, tío. Toda esta rede está conectada, é un sistema de túneles que lanzan San Sadurniño con Naraío, Moeche e ata incluso a Capela, tío. Iso é moita obra de Deus para mantelo oculto. E por iso crearon a Conservera El Cisne, para facer comida ultraprocesada, duradeira e que lles servira para, en caso dun apocalipsis, continuar vivindo ali. Pero alguén a cagou, tío, alguén a cagou e tuveron que pechar a conserveira. Ahora dicen que traen todos os víveres por dron ou algo así. E isto é o que me acabou de convencer, tío. O alien de Xuvia estrelouse na canteira no ano 66 e dende aquela gárdano na estación de radio de Carreira. O mesmo son reptilianos. Bo cara, ainda vas creer nos reptilianos. Uf. Mira, teño todo preparado. Isto que é? Son os códigos de pirateo do dron de medio ambiente. Ese dron que usan para controlar a fauna. O da Xunta. Sí, ese mesmo. En realidade úsano para soltar a couza guatemalteca e as cobras, para desestabilizar o rural. Vale, pero que vas facer co dron? Imos tomar control
do dron de medio ambiente, imos entrar dentro do complexo para desenmascaralos, gravalos mentre toman o sol. E logo subímolo todo á rede, tío, subímolo todo á rede, son probas irrefutables. É vídeo, non editado. Iso non lo van poder negar. Iso é verdade pura e vámonos a desenmascarar e demostrarlo. Está feito. Na actualidade coñécense cando menos 6 ubicacións na Galiza, que segundo fontes non confirmadas poderían agochar complexos subterráneos de élite. A máis plausible, San Sadurniño. Se eu digo que aquelo é blanco, tipo la contradisme que é negro. Se eu digo que teño frío, ti vas dicindo que calor. Toque-me os dedos na nariz.